Nos orzamentos deste ano, xa en vigor do ano 2015, a Xunta de Galicia incrementou a partida para os diferentes plans metropolitanos de transporte que están en vigor en Galicia e este que se pon en marcha nun 42,5%, é dicir, case na metade da cantidade que había o ano pasado. Só no caso de Vigo, por darles un exemplo do acordo que se tomou, está previsto un investimento de 11 millóns de euros nos vindeiros 4 anos. Destes 11 millóns de euros, 9,2, 80% do total, van ser aportados directamente pola Xunta de Galicia con cargo aos seus orzamentos. Vamos a asumir dentro destes 9,2 millóns de euros a totalidade dos transbordos, o coste dos transbordos, a bonificación que se estableza por recorrencia no uso do transporte e os descontos que se establezan para familias numerosas. Creemos realmente, xa digo, que tanto no caso de Vigo como no caso dos restantes plans metropolitanos de transporte, estes plans supoñen un beneficio directo, unha alternativa real e económica ao uso do vehículo particular e, polo tanto, seguiremos apostando pola implantación e posta en marcha en colaboración cos concellos, todos aqueles que desesen colaborar para implantar medios de transporte. Recordáis que xa funciona, como decía, do mesmo xeito noutras 4 áreas galegas, a que ahora se engade a de Vigo, xa está funcionando, xa hai plan de transporte metropolitano na Coruña, en Santiago, en Ferrol e en Lugo, e a previsión é estendelo o resto das cidades galegas, ademais da de Vigo, da que hoxe xa nesta área metropolitana aprobamos hoxe, como lles digo, este plan. Vai permitir o plan de transporte metropolitano de Vigo darlle servicio a case medio millón de habitantes desta área e se poderán chegar a cadar descontos de ata o 50% nos seus desplazamentos polos usuarios.